Hola, hola, ¿qué tal? ¿Cómo están, señores e señores? Son as 7 da tarde, aquí estamos os do Voltas co Prato cociñando como cada tarde en directo. Sí, hoxe temos un programa, que non sei como dicilo, porque o programa de hoxe vai ser moi especial. Van pasar moitas cousas, así que está prohibidísimo marchar da Galega. Tedes que quedar na Galega vendo a Voltas co Prato. Por certo, se non nos seguides nas redes sociais, @Voltas co Prato. Aí temos penduradas case todas as receitas que facemos nos días de todo o ano. E atención, porque hoxe, bueno, vou chamar ás cociñeiras, vale? É que onte tivemos unha cociñeira nova, entón viñámonos arriba. E hoxe vamos traer outras dúas. Así que pasen, por favor, Manoli e Concha, un aplauso para elas. Vamos, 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 vamos. Choca aí, choca aí, choca aí, choca aí, ponte por aí, ponte por alá. Vale. E agora que temos aquí as cociñeiras, que tal, como estades? Ben, momento ben. Ben, agora sí, que pasen, por favor, os pinches Xulio Mata e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Vale, dicía eu que hoxe vai ser un día especial porque a idea do programa de hoxe é que Manoli e Concha, fan as receitas e que Xulio e Begoña falan de pinches. Claro. Que lles vayan axudando. Pelar patacas, que sei, cortar cebola, pero a dirección da orquestra ten que ser das cociñeiras, de bolas dúas, vale? Bueno. Esa é a dirección da orquestra. Ai, que bonito, estabas nerviosas? Home, Aquí me pegas. Dame un castañazo. teño un Está pico. metida no papel. Pero, a ver, estás nerviosa? No, E ti? Concha, Sí, un estás pouco. nerviosa? Pero por qué? Wow. Por qué? porque no, porque tiñan que ser eles. Pero, Que no. nos mandaran. Di a verdad, porque antes dixía, estou nerviosa porque quero ganar. Exactamente, exactamente. Eu Pero teño non que... vai ser así. Bueno, veremos. Eu teño que dicir que neste programa temos moitos seguidores, moitas seguidoras que cociñan incluso mellor que os cociñeiros do Voltas e cociñeiras do Voltas con Prato. E hoxe, neste programa, ímolo demostrar, así que a ver que nos trae Mela de Castro Verde. Ola, chámame Mela, veño de Castroverde. Ahora que é a época das navizas, vamos a probar. Gústame cociñalas, unhas veces fagoas con refrito e unha pataca e chorizo, outras veces fagoas en caldo, outras veces fago tamén solas, acompañar con cocido, a ver o que fan estos cociñeiros que vou a conocer hoxe. Mando un saludo para todos os de Castroverde. Un aplauso para Mela, que está hoxe no Voltas con Prato da televisión de Galicia. E di o título do programa, Mela, esta naviza tes que comela. Porque é así. É unha naviza boa, e como a nosa directora lle encanta que vexamos as fotos, as cousas que poñemos detrás, fixádevos, que bonita Mela, aí, coa naviza. Está preciosa, Pois sí. E o lindo da naviza aí. Un ramo de noite. O lindo da naviza. Así que, no día de hoxe... Ai, que nervios teño. Concha, que faz hoxe? Tortilla Ah, con grelos. Con naviza. con naviza. Con naviza. Tortilla e naviza. Sí. Vale. E chorizo. E chourizo. Sí, e cebola. Ostras, é cebola, moi ben. Vale. No, que hai xente que non... Mira, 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 mira. No, moi ben, moi ben. Menudos chourizos. Mira, mira mira, que mira. chourizos. Mira que Eso chourizos. conquista a cualquiera. Vale, cebola, pataca, tedes de Mira, todo. mira, no, ya navizas. E as Sí, navizas, sí, ¿verdad? as navizas. Moi ben. Mira, fresquísimas. Vale, vale. Recién collidas. O ramiño como a señora. Perfecto. Pois Concha vai facer con Begoña Vázquez, vai facer unha tortilla de naviza e de chourizo con cebola, que iso é importante. E Manoli, que vai facer? Pois un potaxe de rabizas. De rabices? Pois sí. De rabices, porque chamades... Destas, rabizas. Ah, pero chamades de rabiza ou naviza? No, nos rabizas, Oh. con R, de toda a vida. En serio? Sí. O sea, a primeira vez... En galego son navizas, pero na Pero miña vos dicir zona de son rabizas. O sea, tedes rotacismo de rabiza. Ah, rote. Aí está, rotacismo de Sí, rabiza. sí. Moi ben. Entón, potaxe de naviza, que vai levar? Bueno, non Pois sei. mira, vai levar o noso chouriciño tamén ten boa pinta como o vosso. Vale. Hacéis que deben ser irmãos. Primos, Eu creo que eran primos Así, irmãos, certa Manoli. familia, Creo que da eran primos familia. irmãos. Vale, Mira, vale. vamos a botarlle chouriciño, panceta, oso de caña, Encántame. un pouco de allo, cebola, aceite de oliva e un pouquiño de especies, que lle dá un toque É especial. unha potaxe distinta, eh? Sí. O pinche sabe máis ou menos como se fai ou non?
Sí, Máis ou home. menos. máis ou Se menos. non usaba o pinche malo. Bueno, pois imos empezar Vamos a intentar. este especial do Voltas co Prato, marchamos con Manoli e Xulio. Vamos alá, veña. Moi ben, a ver. Empezamos polo aceite. Polo aceitiño. Aí. Non, corta aquí un pouco para, que tampouco non... Vale, pero prendedelle a Pero, chismo, non? oye, sí. Canto lle poño? Xa liou o pinche. Deu de prácticas, Mira, deu de mira que prácticas. bonito. Parece que puxo a tres. Deu de Que prácticas fixaste? xa liou. Mira, No, quero que se encéndeme vexa, aí quero o que se vexa aceite. como liáis. Vamos allá. O aceite. Mira como liou. Como encendemos aquí Como o liou. aceite? Temos aquí a Aí, tope, verdad? aí, a tope, sí. Dalle aí. Que Vale. desastre. E agora pelamos os allos, machacar os solo alliños, machacados, sí. Machacalos. Cortamos a cebola. Moi ben. Manoli manda, Ti mándame que eu... Sí, sí. Manoli, Ten Manoli. cuidado cos dedos, que eso... Nada, ti eso tranquila. Por que lle pasa? Vamos, o cuchillo vexo moi grande. Pero para aquí. Pero para picar Para a cebola. calquera cousa. Botámoslo así ou picamos? No, mellor machacado, Picamos. machacado. Ah, machacado só. Machaco, mellor. Bueno, como ti queiras, No, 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 no. Se Como ti guste. queiras. Como ti Ala. queres, no, como A queres cebola ti. picadiña, Moi verdad? ben, a cebola, sí. Aí. Dalle aí. Ben picadiña. Ben picada a cebola, pochamos ahora todo, botamos aquí na cachola esta. Na cachola. E veña, na cazola, non te rías de mí. No, no, que me fai... Gustoume moito que lle chame rabiza, Manoli, O esta foi. chamolle como lle chamei Explícalle. toda a No, no, pero vida. que non sabía que se chamaba así na túa zona. Home, na miña zona de toda a vida dixemos rabiza, non Pero- sei, por aí adiante, pero... Explícalle a gañotas para que... Ti eres de Coristanco? Sí, de coristanco, Ostras. das pataquiñas de coristanco. E non usamos patacas, No, pois no, Pero non me teñen pinta de coristanco. non sei, non as vin, pero no. Non, son moi amarillas, dixo. non son de coristanco. Non as vin, pero no. No. Non as vin, pero non son. Sí, sí, claro, hai que pochar todo, veña. ala. Tite ya, mete Aí, dile que espabile, que vai moi lento. Así me gusta, dalle aí. Ala, dámoslle aí. Ti dalle duro. Veña. Vale, ahora que picamos las carnes, Ahora pai, hai verdad? que picar o É que aí chourizo e a panceta. Estamos facendo cañotas aí Estamos Sí, facendo pero aí vamos, lle un ten que refrito, sacar un refrito con todas as Que carnes. se cadra igual isto se nos vai Baixámoslo un pasar pouco. Sí, claro. Baixáchelo xa. Hai que pasarlo, corto un cacho Vale, só así. o chorizo en Sí, rodajas. en rodajas. E vámoslo pochando así ben, sabes? Pochase ben pochadiño. Está, o sea, a verdad é que Fazme gracia. estou moi sorprendido, Manoli, porque Xulio é ben guiado e ti guíalo ben, Ai, Porque, bueno, si, é sobre todo. Está lo guiando moi ben. Non o guío tan ben, No, pues mira. porque Manoli fai, pero ti non fas. Ten razón, Aí está. ten razón. Bueno, pois chegou o momento de ir ver como vai o outro equipo da Voltas co Prato. Imos con Veña. Begoña e con Concha, a ver que nos conta Concha. Patacas. A ver, Concha, A ver, que? a ver. Concha está A ver, tope. que conste que a pataca debería cortala ao pinche. Non? No, Se dixo ti non. mandas... Pero estamos axudando, como estaba cortando isto. Eu piquei o resto, Vale, vale. Pelotas. Eu son ben mira, mandada, dixome ahora- corta as navizas, Ahora corta. voulle botar as navizas aquí. A escaldar, non? Sí. Vale, vale. Pero a escaldar ou cocelas? No, escaldalas. Escaldalas. Sí. Vale. Moi ben. A ver, recordamos a xente da casa que isto vai ser unha tortilla de naviza, chourizo e E cebola. Moi ben, cántame que remexas co coitelo, eso é de verdad. Eso... Eso é que cociñas, nada de trepalladas. Que hai que remexer cos coitelos. Eso é o que dixe. Termina, racarrá, venga, bien. Ten razón, É verdad. Ti remexes tamén bastante Eu con remexo coito. cos coitelos É tamén, verdad, moitas é veces. verdad. Sí, e miña mãe dice, melo dalle sabor, sí. Dalle Claro, sabor. porque cortaches... Sabor a casa. Claro, cortaches con ese coitelo. Claro, O sabor hombre. tan ese coitelo. Vamos Moi ben. alá. Mira, voulle dicir á xente da casa que nos chame porque hoxe está sendo xa veces un programa un pouco tolo, un Cortamos programa outro, especial, vai. así que Cortamos. chamádenos ou a Voltas co Prato 664-483419. Ese é o teléfono do noso programa para todo o que queirades. Se queredes falar con nós, se queredes dicir algo sobre os pinches, que a verdade é que están cumplindo expectativas mellor do que eu pensaba, porque eu pensei que non se iban deixar guiar, pero están o facendo. Chamade e comentade, como sempre, no noso teléfono. E, por certo, repartimos cartiños, como sempre, 50 euros unha vez e 50 outra. No Voltas co Prato da televisión das Mira, navizas. mira. Atentos, Mirade. Mira que fino corta, Que fino corta, Isto sí que é. Isto Estos é que son hai... moitas patacas, Que hai moita tortilla e moita pataca, Non moita na vida, Que a tortilla non é tan fácil de facer, que hai moita xente que lle deixa a pataca cruda, a cebola cruda, que non a sabe compensar, que lle bota o borde máis ou lle bota o borde menos, pero hoxe vouche dar solo un truquiño despois, Solo un, Cando se viu un pinche, dándolle consello... No, consellos non. Ah, sí? No, dixen...
truquiño. Vale, vale. Non, un truquiño non é un consello. No. Truquiño é un truquiño, cañatas. Si vas decir un consello, avísame para poñer o superconsello. Eu botei sal. Cando queira. Botáchelle sal. Botelle sal. Isto é un superconsello, Eu botello así. O qué? Dillo aí. O qué? Espera. Superconsello! Botelle sal xa a pataca. Espera. Antes de botar ali. Vale. Dillo ahora. Repetile ahora. Botelle sal a pataca antes de freíla. Muy ben. Muy bien. Pero qué profesional, mirando a cámara e todo esto. Hombre, claro, eu xa estou acostumbrada. Vamos alá. Vale, veña. Vamos a botar as patacas a fritir. Madre mía. Mira, o aceite non está ni moi quente, Así, nin... así ten que estar así, nesa ten que estar temperatura. así. Puxencho ben, verdad? Sí. Menos mal. E agora tes a cebola aí. No, isto eu vou me levar por restaurante, xa. No, eu non digo nada porque estou alucinando co ben que vos levades, Sí, sí. Hombre, Porque xa lle noto eu que hai aí. Hai Sí, sí. Hai o toque, verdad? Hai, sí, sí. Hai o toque. Hai o toque. Sí, sí. Sí. Aí que hai cociña. Vamos botar un ollo a Manoli e a Xulio. Sacamos que... os... A ver, como van co Xulio? Aquí vai. Ule aí. Huele aí. Ule. Vale, mete aí un nariz. Eso xa cheira. Eso xa Ule, cheira. Eso ule. Ule a potaxe, ule a casa, Home, claro. Home, non. Ule a casa. Sabes que non ule? A tortilla, non ule a tortilla. Non ule a tortilla, non. Ule a potaxe. Non ule a tortilla. Bueno, conta yo que botamos aí. Eso, para que sepa. moi ben, xa Mira. ti vas a arrancarte. Moi ben, mira. Aquí botamos un pouquiño de aceite de oliva, botamos cebola, alliño, allo machacado, e agora o chourizo, a panceta e o osiño de caña para que lle suelte esa gelatina que ten, que lle dá moito gusto á comida. Eso tamén é un superconsello. Eso queredes un superconsello? Eu quero un superconsello. Venga, Superconsello, no, por favor. que ten que pedir ela. No, pero pido eu dao ela, non? Efectivamente, para que teño daquela o pinche? Claro. Vale. Superconsello para Manoli, por favor. Ahora. Manoli, explica aí. A ver, mira, o superconsello é o osiño de caña venlle moi ben, porque suelta esa gelatina que ten e dalle moito bo gusto á comida, claro, daí ben sea o... Neste É caso un o consellazo potaxe... que eu nunca usei, Non. No? De verdad. A sopa, o cocido... Vou pedir un aplauso É moi para as dúas rico. cociñeras que temos hoxe porque Pero están que sendo dá. espectaculares, contan todo moi ben e dá vuestras coitadas. Vale. E aproveito para dicirlle ao público que non jardo os aplausos porque vamos chamar a nosa convidada de hoxe. Así que recibimos cun aplauso a Mela de Castroverde. Un aplauso para ela. Que por aquí, Mela? Onde querías ir? Pues eu iba por ali. Marchamos por ali. Ponte para diante, ponte para diante. Ponte para diante, que se non se chuve na casa. Ai, por favor. Como estás? Bien, bien. Sí, estás vergonza ou que? No, Estás non nervioso? vergonza ninguna. No, No? tampouco. Vale, mellor, Non teño mellor. problema. Estamos hoxe no programa así un pouco alterados. Sí. Porque puxamos a dúas cociñeras con dous pinches e de momento está resultando bastante ben. Bueno, pues, A ver se che gustan as receitas que están facendo. bueno, eso é un pouco máis difícil, eh? Vamos a ver. Manoli, contelle que é o que estás facendo, o que queres facer, cal é a tua A ver. idea. Bueno, a intención é facer un potaxe de rabizas. Sí. Con aceite, cebola, allo machacado, uns dentes de allo machacado, panceta ou bacon, o chouriciño, que é moi importante, e o hueso de caña. Para que Hueso de caña. suelte... Repíteo con ansia, o Porque hueso o de hueso de caña é caña. o noso secreto. No, di, É o o noso- hueso de caña. Claro. Di con ansia. É o noso Home, superpoder. Claro, que porque suelta esta cousiña, esta gelatina que leva aí no medio é moi rico. Moi ben. Dalle moito gusto á comida. Potaxe, Potaxe. Botaremos E as agora vamos rabiciñas botar- e despois e agora vamos- os garbanzos. Que vamos botar as especias, vamos. E vamos a botar un pouquiño de pimentón. Dime ti, Bueno, moito non, porque xa ten color do É chorizo. que leva curry ou que é iso? Curry, que lle dá Curry, un toque así. Que rico. Que Curry. rico. Que che parece, Mela? Bueno, de momento... Gusta cho curry? De momento pareceme ben, pero son un pouco exquisita, eh? Xa o digo Bueno. xa o digo de Bueno, non Tiñeche moito, só sitio. non moito, Xulio, pero Tiñeche bueno, só hai un sitio. toque de Aí? curry sí que lle dá moi... Aí? Sí. Ou máis? Non Sí, me vale todo, eh? Non, moito non. Un toque Mela. de curry, sí. Agora xa teño medo de preguntarche. A ver, Hasta eu. non teñas medo que Porque xa eres un non pouco como a exquisita. naide, eh?
Mela, podemos ir ver a outra Ahora botas receita? aí. Podemos, Vale. tranquilamente. Pois ponte aquí, por favor. Aquí. Benvida a unha mesa con moito gusto. A ver, Mira, Concha Begoña, vamos a facer outra receita. Concha, contalle. unha tortilla Perfecto. con navizas, con chorizo e cebola. Moi ben. Aquí botamos as patacas a freír co cebola. Sí, E despois vamos Escaldamos un pouquiño os grelos. sí. Navizas. Oh, as navizas. E despois E vou despois o botar o chorizo. chorizo e despois Despois os huevos. Bueno, e perfecto. vamos facer unha tortilla. Vale. Mucho gusta. Moi pasada, pouco pasada, ao punto. Normal. Normal. Ni mucho ni poco. Vale. Bien, perfecto. Mela Entón xa dixo, sabemos. Mela dixo perfecto varias veces, con esta receita. Sí, Esa é a receta. me gusta más esta que aquella. Ai, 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 ai. Sin probarla. No. Que contenta acabamos de fazer a Concha. Non te escoitaron. Ah, bueno, pues Nada, Non nada. te escoitaron. Non escoitaron nada. pasa No, é que non, a verdade é que tampouco, ainda que non sabemos o que dixete. No, xa sei. Non pasa nada. nada. Entón, Botamos de chourizo. Sí. mira, unha cousa, Mela, como xe deixaches claro as túas intencións, vou-te mandar á zona de sufridores ali a sentarte, vale? Sí. E despois chamámoste. Pareceche ben? Perfecto. Por aquí detrás, vale? Vale. Veña, un aplauso para Mela, que está connosco. Ven de Castrobel. Señoras e señores, hoxe cociñamos con navizas, esa verduriña que ten o don de facerche un caldo que levanta un morto. É así, son as irmás pequenas dos grelos ou as follas máis novas do nabo. Anuncian a chegada do inverno cheo de grelo, repolo, col... Buah, que xa frego as mans das ganas que teño comelas. En moitas zonas o cultivo da naviza é unha actividade importante, non só no autoconsumo, senón nos mercados locais. É un produto de temporada, de proximidade e de calidade que move as pequenas economías e mantén vivas as hortas, xa sabedes. Sempre houve os partidarios dos grelos e os das navizas, pero a mí non me fagades escoller, Traédeme un chourizo, lacón, uns garabanzos, unhas patacas e xa lle dou eu argumentos a calquera. Probade estas receitas de Concha e Manoli estes días de choiva e tocaredes o ceo. E non deixedes nunca de comentar, como sempre, en @voltascoprato, que é onde queremos compartir con todos e todas vós. Uf, vamos con Manoli e con Xulio. A ver que trae. Que pasou, Manoli? Nada, estamos aquí dándolle o retoque. Está rectificando, que é como se dice. rectificando. Está dando todo. E agora, Vamos botando xa, as rabiciñas. Vamos botando ben escurridas aí. Aí, as Temos máis caldo para botar, Sí. Ti bota aí, Botamos con cuidado. a cantidad que tirías, mira o garabanzo que hai, que Eso, hai un... uns poucos. Eu teño que dicir que son bastante fan desta potaxe, Sí, pero Ves? ti non nos importas demasiado, hoxe. Oxe, que nos importa é a convidada. Eso é. Va. Bueno, a min sempre me importa a convidada, ti, a verdade. Que non, home, non. Home, ti tamén, No, creo un que día vamos parezca te mal. traer a gente para que lle fagas de pinche, non te preocupes. Bueno, chegará de naviza, como ves? Sí, botalle dúas así Botamos. asai. Sí. Unhas dúas ou tres máis e xa están. Ala. Pois despois queren probalo, sabes? Polo menos Que che que pasa? teñan para probar. Puxeronche música. Eles Que- siguen Que cosas. dixo a convidada? Que Deixen gustaba máis a aquí tortilla? É que nós temos que atender a isto. A miña A ver, soidade. espera. A ver, home. Chur, No, non me despense, te por riba. Escoita, que dixo? Que lle gustaba máis a tortilla? Sí. Cago na leche. Ova. Dixo que Estamos jodidos, Manoli. Dixo perfecto varias veces. Aunque pola solo tortilla. sea un día, aunque solo sea un día... Cago na leche. Gastaches aí Bueno, non te preocupes. por Vamos, nada. vamos, nos imos ahora con non todo. son garbanciños. Mira, traiba os aquí garbanzos, os garbanciños, sí. por Traiba aquí os indicación de nosos. Manoli, díxome que os tiña que ter lavados, vale? Lavados escurridiños, Entón, sí, ahora ben están lavadiños, lavados, sí, xa están porque a en mí auga. gustame moi lavadiños. Vale. Entón, E agora... ele fixo un mastarear moi ben. Eu son moi guiado, Sí. Está Era o seu perfecto. traballo, Perfecto. de las Ahora- tareas. Ai, Aí hombre, está. moi ben. Estes garabanzos que... Esos son de conserva, moi Son de ricos. bote como Son che de gustan. bote, Sí, como de lle gustan toda a a Xulio. vida. Botamos un Vale, poquinho vale. máis de... Sí, un pouquiño Sí. máis de caldiño aí. A ver, ti pensa que non estamos facendo Aí, trampa xa ninguna está. Ai, trampa ninguna ves? en tempos, pasei. No. Trampa ninguna en tempos, entón é en media hora temos un guiso, Claro, un guiso de porque culler. se son de bote son máis Claro. blandiños, máis ao mesmo tempo, pois unha cousa máis rápida, se non tes moito tempo para facelo, sabes? E tes algo san, no Claro. tempo de facer unha Aproveitas hamburguesa, para faz un claro, guiso de colles e culler. botas un potaxe. Claro, Estades intentando convencer a mí. non se pode comer Home. tortilla todos os días. É que a quen tedes que convencer é a Mela, non me digades a mí. Bueno, pero a ti tamén cho decimos para Ahora, a ver que se gusta, sepas. a ver se gusta. Temos que probar como está E isto. tamén isto podelo facer. Sí. A ver, podo probar eu Claro, tamén? por supuesto. toma. A ver, Solo dame unha faltaría. culler.
Este é de Aí, Manoli. a ver, que só mellor falta no o toque importante. O toque importante Eu metille sería... máis curry, Sí, xa. Eu metille máis. Eu son moito de curry, agora vos direi. Sí, sí. Eu metille máis, Venga, porque dalle. está así como moi... Eu metería máis curry. Metemos máis, Sí. arriesgamos. Bueno, por veña, Arriesgamos, sí, venga. Eu creo que sí, Telvo aquí. Sí, sí, pero vou... Eu creo que sí, Sí, veña. Metemos máis curry. Ostras, dixo ya Mela, metemoslle máis curry a fixo Mela. Mira, ahora gustalle máis a tortilla. Se nos sorprendemos co curry, co potaxe non vamos sorprender. No. É verdad. Ahora, eu creo que ahora... Veña. A ver como ves. Bueno, pois A nada, ver, vamos ahora deixar... colle aí outra vez a cuchara e busca o toque aí. No, xa la ten, xa manchou. Teño aquí. Xa tirou. Claro, é que xa manchei, xa. Toma, toma. É igual, é igual. Toma. Axúdanos, Veña, que ti estamos dalle aí. en desventaxa. Necesitamos a mellor a túa man. Home, cao, boa, a súa man non. Que toque, bueno. Dios nos libre. Pero non vedes como non fan máis que darme Mira que cara. maravilla. Como xuntar a dous vos. Mira, a ver se non é moito. Igual nos pasamos un pouco. No, no. Está ben, non? Ahora Ainda sí. tampouco sabe moitísimo. Bueno, pero que teña un toque. O toque que se nota. Dame a culler, No, dame no. a culler, dame a culler que me deixa sin vajilla. Toma. Pois veña, vamos con Concha e con Begoña. Mira, sí, botelle sal. Vámonos poñer aquí, ponte aquí, Concha. A ver, que? Como vai a ser na vida esa tortilla de máis? Muy bien, muy bien. Mira, muy mira bien, qué muy tinta bien. tensa. Mira. Manchedesme cara. Mira. Mancha, Concha. Ti non se echas mala. Nós vamos repartir cartiños. Vamos facer unha cousa. Moita. Sí, ten moita auga, mira. Podes que te escurro. repartir cartiños? Podes. Sí? Pois veña, vamos alá a ver se sabedes a resposta á pregunta. A pregunta é a seguinte. Que receita fan Begoña Vázquez e Concha no día de hoxe no A Voltas co Prato? Que facedes? A ver. Tortilla de navizas. De navizas. E chourizo. Chorizo e cebola. Hai que deixar claro o do cebola. Cebola. O da cebola, Tortilla de chourizo, a naviza Quanto chega? chéganos, Sí. Pero bueno, se queréis decir cebola tamén. 664-483419, chamado A Voltas co Prato, 50 euriños en xogo. A receita que fan Begoña e Concha é tortilla de naviza e chourizo. E cebola. Cebola. Xa ten boa pinta no bol, A verdade é que sí, E agora vamos de botar un engadido, que falamos? Sí. Dúas yemas. Dúas yemas. Iso fixéchelo xa algunha vez. Porque eso enriquece moito a tortilla. Ese era o consello que querías dar, o truco. Claro, sí. é un truquiño, mira, Truco, xa verás. Unha yemiña, e agora voulle botar outra. Eso xa fixeches. Xa o teño feito sempre. Sí. Cuidado que isto vai queimar, Vamos alá. Cuidado que isto vai queimar. Falta o aceite aquí. Sí. Está aquí. Que de tino, Toma. Entón son 5 ovos. 5 ovos e 2 E xemas. 2 xemas nesta pataca. Vale. Vouche a remexer co teu permiso, Concha, así, remexo xa. Sí, igual co potaxe, que seguramente que lle sale mellor a Manoli que a ti. Aí lo está. Imos repartir cartiños e imos ir a Dúas, Mesía. sí, fai. María Como Teresa, queiras, que o que tal? che Boa colla. tarde. Hola, boa tarde. Bueno, que che parece o tinglao que temos aquí montado? Ben, Sí. revista seguro que está por na época, moi ben. É que como presta, é unha boa naviza, boa, verdad? Que Un rica. caldo de naviza. Oh, que rico. Mira, vamos a facer a tortilla, aí vai. Todo pa dentro, me ca. Dalle, Concha, bota e todo. Todo Veña. dentro. Que hai moita tortilla neste corpo. Ai. Dalle. Bueno, por certo, entendo que sabes a resposta da pregunta. Vouche facer a pregunta, vale? Vale. Veña, vamos alá. Que tortilla... Que tortilla? Tortilla rica. Que receita, María Teresa, está facendo Begoña e Concha? Tortilla de navizas, chorizo e cebola. Moi ben, un aplauso para María Teresa. Dime si que levo os 50 euros. Vale, Mandamos un bico grande, vale? Gracias. Veña, parabéns. Un bico. Parabéns. Chao. Por los Gracias. 50 euriños. Chao, chao. Un billetín. Vale, ides ben? Bueno, Quen lle vai dar a volta? mandoume. Vale. Por que eres a pinche? Claro, a mí o que me diga o fago yo. Mira. Nivelón. Aí vai. Nivelón. Ventoreino. Nivelón. Ole, rico. Ole. Ten un olor No, rico. pero no, lo rico é o noso, Moi ben, Estou ben encaminado, así que imos falar con Mela, convidado a Voltas co Prato o día de hoxe. Vamos para lá, veña. Vamos. No, moi ben. Mire esa cara. Está seria, Está seria, Bueno. Sí, para que se me vexan mellor as arrugas. Mela, Pero no. Mela, a ver. A ver.
Que tal? Ben, Sí. sí, perfecto, sí. Está nerviosa tamén. Como está? Estás nervioso? No, estou moi tranquila. Estou máis nervioso contigo aquí. Eu creo que Que a sí. ti, verdad? Eu creo que sí. A ver, que tal ves a situación? Ben, no momento, como non provei nada, non se pode dicir. Xa. Potaxe, que tal? Non sei, xa te direi cando prove. Tortilla? E tortilla, pois tamén, a ver. Está concentrada. Estou concentrada, non? Estou concentrado, estou concentrado. Sabes que... recórdasme un pouco a quen? a miña nai, miña tía, miña avó cando se cabreaban. Pero eu non estás cabreado. No, pero recórdame un pouco cando me facían. Sí. Sí. Ti xoga. Oh, pois sí, Ves, tamén facía así, ves, miña nai tamén fai así. Tamén fai. Sí. Pero enfadada non estás, No. menos mal. Estou tranquilísima. Bueno, veremos a ver que é o que nos trae, que nos depara isto. Queres ir ver as receitas? Teremos que beber ou para... Porque senón... Beber non, probalas. Porque senón non sei como saben. Pasa, por favor, pasa. Vamos. Dádelle un aplauso. Ponte aí de lado de Manoli, aquí. A ver. Que? Vos que? Está o potaxe está. O potaxe está, non? A sorte está botada. Vale, o potaxe está, a sorte está botada. Así Me que... das unha cuchara, No, pero poñemos un platillo. Estamos aquí, Próbalo no. despois, Pero probamos despois na mesa, ó. Primeiro van un platillo. Estamos cubiertos ali, no, Sí, tranquila. hai ali cubertos. No pasa Non te nada. preocupes. Sí, a ver, Bota aí, no Manoli. pasa nada. ¿Ves? Ai. Vamos a poñer un pouquiño de rabizas, un pouco de garbanzos para Non eches tanto, que tal. No, que só tens que probar unha culler. Despois no, te- usted no se preocupe, que usted... vale. No, esto no, claro. Usted proba o que necesita queira. mucho Nos Poñemos tiempo. unha Aí ración está. para que luza un pouco. Pero esto, claro, Ya. esto hai no que Ya poñer llega. para... Pero que so- que aquí somos de abundancia, entonces hai que Espera, poñer. pero escoita. Só tens que probar, Vale, ya Unha lo culler sé. plá, xa está. Xa está, Ya lo sé. claro. Bueno, Vamos lle dar un aplauso a Manoli e a Xulio Mato, que fixeron maravillosamente ben os dous. E imos ver a Concha de Begoña. Veña, vamos a ali. tortilla esa. A ver, aquí. E aquí vamos, Así, mira, está che ben? Sí. De punto. non sei. Aí va. Hecho decir cando probo. Ten boa pinta. Saleulle ben, moi ben. De cá, Pero lle ben a Concha. Moi ben, Concha, No, dixen a Concha, non dixen saleulle ben. Vale, vamos a cortar un cachiño. Que plato che gusta máis, o de Nadal ou o de É cristal? igual. O de Nadal, ó, que está O de chulo. Nadal, por veña, o de Nadal. Veña. Vamos por todos. Faga os honores. Vamos pejar a eles, a ver que... Aquí. A A ver, Pero, que eres un grande. Pero, non sei todo... ese Unha puntilla solucionamos ese todo, é o coitelo das navizas. O coitelo das navizas, o coitelo das patatas e o coitelo das remexer. Moi ben. É o coitelo de todo. Vale. Bueno, Pequeñito, outra vez. Pequeño, Pero, Mela, Hai un Como cachiño eso, así, que pequeniño. podes comer o que queiras. Da igual que o cacho sexa grande. tamén, porque voy a dejar en el plato. No, pero, Lo tengo que a dejar. ver. Espera, que te saco eu, queres? Ai, saco. mamá. Gracias. No, de aquí non, Témoslle un coitelo non sal así. nada bo de aquí. Anda que non. Ui, que hai que cortalo un chisquiño máis. Ole. Comen que iba Concha. Tuvo que meterse Begoña, biches. Anda. Mira, con o riño aí ao lado. Vamos a dar tamén un aplauso Lista. a Concha de Begoña. Moi ben. Vamos probar? Sí. Mira, por aí, a cabeceira. Vai para diante. Cuidado, te detino aquí, aí. Aquí, Aí está, sí, aí. Pasa. Estás lista? De nada. estoy listísima. Isto no medio, que poño unha de cada lado. Aí está, aí. Ai, mamá. Imos mientras tanto coa pregunta de concurso. Sí. Aí está, todo por aí. Aí está. Pregunta de concurso. Que receita de navizas fan Xulio e Manoli? Ahora poñedevos cada un ca súa parella, aí está. Xulio e Manoli. Potaxe, de navizas. De navizas con garbanzos. Moi ben. Pois chamade ao 664 483419, 50 euros en xogo. Mela xa se botou ao monte. Xa foi comer. Xa puxelle mal a cara, pero carallo, meteulle un cá. Foi, mira. Ostras, están chamando de Arzú, Oh,
Chelo, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Que tal? Como estás? Ben. A ver, non sei... Bueno, eu entendo, en Arzúa somos moito de navizas, non? É de Grelos. É de Jerez. É de Jerez. É de queixo. É de queixo, sí. No, somos de todo, somos de todo. Pois veña, a ver se che mando 50 euriños. Dime que receita con navizas fan Xulia Manoli. Navizas con garbanzos. Váleme ben. Váleme porque és de Arzúa, váleme. Moi ben. Aí está. Moi ben. Navizas con Chelo, un bico enorme, vale? Gracias por chamar. Adiós, Chelo marchou xa. Chelo dixo que ganaba e cortou. Chao, Chelo de Arzúa. Marchou cos cartos e xa está. Como sodes cos cartos? A xente de Arzúa é así, colle os cartos e marcha. Somos así. Increíble. Hai que estar na comisión, non? Exactamente. A ver o que dades. Bueno, antes de nada, antes do veredicto, quería darlle as gracias a Manoli e a Concha por estar aquí, por prestarse a este experimento da Voltas co Prato. Pasámonos moi ben. Gracias. Sodes maravillosas, E agora, dá mamao, é o momento de Mela... Así. É o momento de Mela de Castroverde. Vamos alá, Mela. Espera, antes de... Vou facerle pregunta. Bueno. Quen gaña o a Voltas co Prato do día de hoxe? Para min ganou A tortilla? a tortilla. A tortilla! ¡Qué contenta! Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vémonos mañán con máis receitas no Voltas co Prato a Televisión de Galicia e a noite a penaltis na Radio Galega. Chao.